Grazas, Patricia. Máis historias deste día. Un gato ourensán viaxa ata Moscova. Mikits, un divertido personaxe de banda deseñada concibido na Limia, triunfa entre os lectores rusos e próximamente será traducido tamén ao inglés para viaxar aos Estados Unidos. Unha proba de que a creatividade galega traspasa fronteiras. Mikits é un gato lacazán e divertido que ademais fala idiomas. Empezou co galego, pero xa se expresa tamén en castelán, en portugués e agora en ruso. O seu nome en alfabeto cirílico conquista os lectores máis novos da distante Rusia. Primeiro xa leva un tempiño no mercado, de feito, buscando por redes, vimos que incluso chegou a escotarse, así que esa é unha boa sinal. En canto lle propuxemos o segundo volume, xa o quixeron un momento, entón, pois, pensamos que está funcionando ben. Buscamos as claves do éxito, como chegar a un público aparentemente distante desde o punto de vista cultural. É unha historia, por un lado, cómica, que os nenos pois sempre lles vai encaixar, non? Algo divertido, e ademais é unha historia que trata de maxia, de bruxas, que no folclore ruso pois tamén algo, igual que en Galicia, é algo moi popular, e o protagonista é un gato, que eu creo que non falla nunca, non? O éxito confirma a filosofía desta parella que en plena pandemia apostou por un editorial, Antela, 100% galega e asentada no rural. Iso tamén é algo que nos enorgullece, que é unha historia feita, como dicía a miña compañeira, dende o rural, dende Vilar de Barrio, e en galego, que pode chegar a calquer parte do mundo, que o idioma non é un impedimento hoxe en día. En 2027 publicarase en inglés para distribuir nos Estados Unidos e en Australia, o outro lado do mundo.